A Pobra volverá a poñer sobre a mesa o importante papel das mulleres no mundo da ciencia. Farao a través de 4 destacadas profesionais que participarán nas xornadas que se desenvolverán este sábado pola tarde no auditorio do Museo Valle Inclán. Estas novas xornadas de Muller e Ciencia que están plenamente consolidadas no calendario de actividades do noso Concello e que non vou explicar xa os obxectivos que o dixo Charo, pois son poñer en valor o traballo da muller na ciencia e todo o que eso significa. Abrirá o ciclo de charlas Ángeles Longa, responsable de proxectos de I+D+I do Consello Regulador do Mexillón de Galicia. Tomará o relevo a científica pobrense Laura González, que traballa actualmente nas Azores como bióloga mariña. Estará tamén Laura González García, neste caso unha científica da Pobra do Caramiñal, doutora en Marine Science, Technology and Management pola Universidade de Vigo e licenciada en Bioloxía Marina pola Universidade de Santiago de Compostela. Ten 2 mestrados na Universidade de Vigo, un en Oceanografía e outro en Biodiversidade e Ecosistemas. E, ademais, está traballando nas Azores e estudia os procesos migratorios de golfiños e baleas. O título, neste caso, será Das rías galegas ás baleas dos Azores. Completan o listado de poñentes a doutora en Químicas María Álvarez, que ofrecerá a charla A ciencia e a técnica teñen nome de muller, e a enxeñeira informática Susana Ladra, quen disertará sobre Big Data e xenómica.